Agora ou nunca, efectivamente. Bueno, aínda teñen uns minutiños para mandar esa foto dende a casa, que sempre a nosa intriga cando chega a este punto do programa. Bernardo, a onde vai a cunca Aínda nos queda por diante a sección do sofá, 13:37, contra o final do programa saberemos para onde vai esta cunca que a quere todo o mundo. Que nervios. Bueno, eso verémolo de seguida. Bueno, dicíalles antes que tiñamos convidados os no noso sofaciño. Efectivamente, acompáñanos Noelia Raúl. Que tal? Son os responsables da Miña Gran Cidade, programón que se estrena esta noite na Televisión de Galicia. Pois saímos esta noite xa. Estamos aínda coas grabacións, en plena fase de grabación do programa. Entonces vai super fresco porque, vamos, estamos con Bueno, máis Carlota Corredera, Chelo García Cortés, primeiras protagonistas, queremos saber salseos, queremos saberlo totalmente, total. Pero antes de nada, deixademe que nos situemos un segundo, porque levamos tamén estes días moi pendentes das consecuencias, verdade, Bernardo, do tempo tamén. Desa borrasca de grande impacto Martiño, aínda deixa algún coletazo e agora é no sector do agro, onde aínda están a valorar os seus efectos. Efectivamente, na Terra Cha levan encadenando borrascas dende Quir, que o resultado, Fátima, é que teñen agora mesmo bastante desesperación en riba, compañeira. Por qué? Pois así é, desesperados, estádelo a ver como quedaron estes campos de millo anegados dende o pasado outubro que tiñan que ser recollidos. Estamos agora aquí con Luís da Gandeiría Cainzada, aquí en Castro de Rei. Luís, estades, dicimos, desesperados. Sí, máis que desesperados, porque con toda canto a auga caeu desde primeiros do outono que non pudemos recoller o millo porque, bueno, tanto que choveu, estes terrenos tamén son bastante fangosos, temos cerca o río Miño, bueno, non se pode, nin se poido recoller o millo, tampouco se poido posteriormente sembrar a erva, con la cual agora para este ano hai máis escasez de praderías para poder ensilar. Queres dicir que agora, nesta época que estamos falando agora, nestes meses, neste mes que chega agora, teríamos que estar vendo aquí neste campo erva? Sí, correcto. Vendo erva e incluso xa casi contando en anos normales que xa casi podíamos estar ensilando agora a finales de marzo, primeiros de abril. Este ano nin nesta época nin no mes de maio, é dicir, estas fincas pasaron o ano anterior que non deron ningún produto porque non se puido recoller. E polo que se ve, no principio deste ano estamos na mesma, a ver como ven o tempo ao largo da primavera, se nos deixa desbrozar isto e arreglalas e poder sembrar. Se isto siga así será unha catástrofe. Porque canto tempo teria que pasar que non chovese para poder recuperar isto? Bastante. Eu creo que, aunque agora son os días grandes e poden enxugar os terrenos, con 15 días todavía non chegan porque hai tanta auga abaixo porque lle vai costar moito a sorbelo ao terreno. Entonces eu creo que entre que veñen ahora 15 días que poidan vir vos e volvan a caer as augas típicas que se cadra van a caer en abril, pois xa nos tememos o peor, que igual, pois bueno, a ver hasta maio ou cando podemos entrar aquí a facer algo, a sacar un pouco de proveito a estes terrenos. Porque isto supón, dicimos, perdas cuantiosas, verdade, Luís? Sí, bastante cuantiosas, dixo, porque, a ver, xa simplemente laborear e sembrar o millo, non sei, temos calculado que hai un mínimo de gastos de 1.000 euros por hectáreas. Todo isto tivose que sembrar, e solfatar, e facer todas as labores, e tivo que quedar todo na terra. E despois, por consiguiente, a necesidade para o ganado, dos alimentos, que eso, que non podemos ter o alimento este para os animales, nin o que tiña que haber agora a recollida da primavera, de forraje de erva, tampouco. 1.000 euros por hectárea, ti tes aquí aproximadamente 15 hectáreas de perdas ou máis? Eso solamente na siembra. Siembra está a solfatar. Si o hubiéramos recollido, a ver, costa máis, pero que se vas a comprar vale muchísimo máis o material co que nos costa a nosotros a siembra. Pero o máis importante era poder termos o noso alimento que está probado e analizado para poder darnos como queremos aos nosos animales, que quizás ás veces é moito mellor de calidad co que se compra nos almacenes. Aparte que, bueno, pois eso, que ao final o que se compra sale moito máis carísimo, porque ao haber necesidade sempre vai se incrementar o precio do que se compra. Bueno, pois gracias por atendernos, Luís. Efectivamente, como ben dis, como ben agardamos, que isto non se traduza nunha catástrofe maior, compañeiros.
Pois un biquiño moi grande para Luís. Fátima, a verdade, impresiona, María, esa estampa Sí. que nos chega que din de outubro. Claro, é que en outubro cando se recolle o millo, é verdad que isto pode ser en zonas moi pesadas, terrenos moi pesados, porque senón noutras zonas a xente sí que recolliu o millo ben, e agora están preparando xa a terra para silar. Con estes días tan bons a xente tirouse ás hortas, está todo o mundo plantando, berza, repolo, non queda nada sin tirar á terra, pero é verdad que en terrenos que son moi mollados choviu moitísimo todo o mes de marzo. Ti coñeces esa zona, Sí, non, eu son do Raúl? lado eu son de Meira, dun pueblo, bueno, do lado do Castro de Rei, e realmente unha zona que se anega con bastante frecuencia. Claro. Cando chove un pouco e a terra cha, Sí, plena sí. terra cha, están Hai un un pouco eu habituados, lembro, pero eu lembro tanto, que falamos con eles en outubro, que xa nos contaban que iso estaba. foi unha desfeita. Claro, sorprendente que le ven arrastrando dende entón este problema, Sí, de feito, si ides por esa zona, hai as veces que hai como carreteriñas pequeniñas, estreitas, tal, e... Non podes pasar. E está con Tan auga, anegadas, claro. No caso deste agricultor, a verdad que había bastante problemática, pero é certo que están bastante afeitos, porque chove moitísimo. Chove moito, E a sí. terra cha se inunda frecuentemente. Sí, non chupa tanto, non chupa tanto como aquí na Sí, Coruña. levan tido aí un inverno duro, como A ben ver nos se estaban se contando, asenta claro, o se teñen tempo. que mercar produto, pois logo encarécese todo, en fin, o de sempre. Bueno, pois para estos problemas do día a día, que ás veces pois temos que contar,